Realidade, bueno, é un encontro digital entre os usuarios de Sada e San Sadurniño que a través da mensaxería instantánea van a compartir as súas experiencias tanto na aula de informática de aquí como a de aló, e ao mesmo tempo pois vamos a falar sobre os autores aos que se dedicou o Día das Letras Galegas pois dende os seus comezos ata este ano. A actividade está enmarcada dentro do Día das Letras Galegas e tamén para conmemorar o Día de Internet. Ese obxectivo é, en primeiro, eso, achegar as novas tecnoloxías aos usuarios e tamén achegar a cultura galega. E outro obxectivo tamén é achegar a cultura dos dous pobos, de San Sadurniño e de Sada. Ao mesmo tempo que eso, que a través da mensaxería instantánea comparten experiencias, vivencias, e ao mesmo tempo que chateamos sobre o Día das Letras Galegas, os autores aos que se dedica este día. O obxectivo fundamental desta actividade é conmemorar o Día Mundial de Internet e o Día das Letras Galegas, xuntando as novas tecnoloxías a cultura galega. É dicir, a través da mensaxería instantánea vamos a pór en contacto con usuarios de outra aula, vamos a facer unha especie de concurso en que os usuarios dunha aula teñen que adiviñar un autor que elixiron os usuarios da outra aula a través de preguntas que imos facendo a través da mensaxería instantánea. Que unha oportunidade de adiviñar. Sí, vas a empezar aí a cotillear.